Ribeiro por colaborar con nós un ano máis. Estamos encantados de que a tradición oral galega sobreviva e que, ademais, que goce de Aves Vida e que continue moito tempo máis entre nós, que a recuperemos e que a fagamos vivir. E vos sodes o futuro desa tradición oral, así que esperamos que continuedes a facer este tipo de labores e que, ademais, os colexios e as profesoras que traballan con vos, que continúen estimulando todo isto. Hoxe creo que sodes os de quinto A e quinto B, verdad? De lo que Ferreira. Moi ben. Bueno, pois espero que vos saia moi ben todo o que viñades facer e logo vos daremos un pequeno agradecemento por todo o traballo que fixestes, vale? Bueno, pois xa sin máis, os primeiros que veñan aquí a expoñer e enseñarles a todo o mundo o que fixeron, pois que se acerquen para aquí, vale? A ver os valientes. Subimos todos, cantando. Ahora cerramos. Na celebración había unha especie de concurso para saber quen se levaba a recta. Un empezaba unha copla e outro contestaba. Ao final gañaba aquel a quen non se daba replicado máis. O problema era que a veces chegábamos a casi insultarse, porque viña ser unha festa, acababa a deixa. Pero o nome do doce pasou a denominar as coplas que ian disputándose. Como pronto no noso colexio imos celebrar en agosto, temos aquí cantigas relacionadas cas castañas. As réplicas que se inventaron antes no momento tamén as inventamos nós. Por certo, non nos presentáramos. Como te chamas? Con de castañas. Eu as como metí esa parte. Irate a coller máis castañas e tomarei nas asadas e tomas patatas. Mozas que están nas casas, mozas que están nas festas, non sei se pensar, se tomar 4 castañas comemos. Amiguiños da aldea, vindo a compartir as castañas con mozas de vos que queredes divertir. Non sobe moito, eso ten sentido. Ollo para ovas e non olvides o vestido. Que sei o que era pai. Cando está verde madura, cando está madura cae. E se vas ti de paseo, ten cuidado co que pisas. Recolle ben as castañas, non te pinches as camisas. Metes non saco e as devolvo, e cos cartos que nos den, iremos a tomar o polvo. Ese me agosto non quero castañas, porque tanto non me están moi animadas. Nochos quero, esas non me gustan. Nochos quero, comeremos en agosto. En agosto tómense castañas moi animadas asadas, pero a mí me gustaría mellor chocolateadas. As castañas en agosto moi quemadas están, mas estamos en outono e eso que máis dá. Dos castiñeiros en agosto, caen castañas de dura fel, para despois castañas de dura fel para que son dos vecinos. Aquí os meus ollos son pequenitos, vou che facer pagar. E aquí unhas castañas para empezar a tirar. Non me tires, non me quero impresionar. Non me tires, só me quero non robar. Imos andar a castaña para que viva con moito amor. Eu non a podo curar, que non sei o que lle vai pasar, e ademais non teño tempo que teño que ir pasar. E ás veces, cando vamos as castañas, vemos correteando algunhas arañas. As castañas asadas que boas están comentando todas o premio te darán. Cantando e xogando todos xuntos, nenes e nenes, mientras que comen senón quedaredes en menos. Chasco levou, para que non desgracia acá
polas sillas e van a ir preguntando vos o nome, vale? E eu quero darlle un especial ao López Ferreiro, se algunha profe ou alguén pode vir de representante. Moitísimas grazas a vos. Bueno, pois moitas grazas, non máis que decir que agradecervos todo o que fixestes e desde logo que continuedes a traballar ca tradición oral, sabedes que é estupendo e que vos reítes e que o pasades ben, así que continuade. Ahora Gisela e Ana vos van a repartir dicindo os vosos nomes e xa se acercan elas a dárvelos, vale? E por favor un poquinho de tranquilidade e silencio porque senón non vos ides a enterar dos nomes que van a dicir, vale? Vivo toda esta tradición oral que temos en Galiza, que é tan rica e tan interesante e que queremos que vos tamén participedes dela. A tradición oral este ano, ademais, nós puxemos acento nas regueifas, que a nos encantan e nos parece unha forma de improvisación estupenda. Así que queríamos que si era posible, pues, que todos poden participar, a desver que nos parece estupendo todo o que fagades de tradición oral. E, sin máis, pois, todos eses artistas xa poden vir aquí e enseñarnos todo o que fixeron e que prepararon, vale? Nos preparamos un libro de contar. Como de ¿Estás preparado? Claro. Ahora, chicos, Era a última en
pois todos eses artistas xa poden vir aquí e enseñarnos todo o que fixeron e que prepararon, vale? A ver, quen era o primeiro? O número 1, vale? Si queredes usar o micro, vos digo, hai que pegarse así, vale? Sin micro. Vale, perfecto. É decirvos que falta un neno que é egipcio e este de Televistán. Bueno, pois son o mellor falador. Aquí. O 2. O 2. O 3. O 4.